son dous servizos. O BNG de Trasdeza deu a coñecer os eixos sobre os que, segundo eles, deben xirar os proxectos que o Concello Silledense propoña para financiar cos fondos estatais de investimento local. Os nacionalistas piden que co novo plan E do vindeiro ano se aposte pola creación de máis chan industrial. Debe ser por medio dunha nave modular na que os pequenos empresarios pois poderían ter a posibilidade de alcanzar unha nave tipo, non, desta parcela, que noutras circunstancias vai ser imposible. Unha, porque o chan industrial en Silleda está totalmente copado no polígono e non hai posibilidades, e logo as parcelas son demasiado grandes mesmo para que poidan acceder grande número de autónomos.